Modos. Oye, Rafael, Sí. cuelga y no vuelvas a llamar en tu vida aquí a la radio, ¿vale? Va. ¡Que cuelgues ya! ¡Adiós! Adiós. Oye, me siento mal, aunque sea en coña, me un siento poco mal duro. haberlo hecho, ¿eh? Ahora la producción tiene que estar pidiéndole disculpas. Sí, ahora, oye, no, Rafael, que era broma, ¿eh? Rafael. Hombre, los chistes han sido durillos. No se lo merece. Y además, esa desgana, ¿no? Porque una cosa que tiene el chiste malo es que tienes que defenderlo. O sea, Aquí comeza Obreo en Radio Lugo. Cas voces de referencia. Coanálisis de colaboradores expertos. Dende a web a app de ser ou na onda media. Chega a única retransmisión con ADN breoganista. Benvidos a Territorio Celeste. Buenos días, benvidos ao Pazos Deportes. Deixamos estos segundos para que escoitaran o ruido de o Pazo dos Deportes na presentación de Paco Olmos co resto do equipo. Xa houve moitos asubíos, moitos berros no momento que Paco Olmos saliu dos vestiarios e agora na presentación pois o rexeitamento por parte dos afeccionados do Río Brogan que están, bueno, pues prácticamente enchendo as gradas do Pazos Deportes, foi prácticamente unánime. E é que, bueno, a nós que nos gusta falar de baloncesto, hoxe hai que recoñecer que o partido ten esa condicionante a maiores, non a presencia de Paco Olmos, o técnico que empezou a tempada no Brogan, que hará o 9 de xaneiro abandonou o conxunto lucense para dirixir agora ao San Pablo Burgos. Bueno, o dito, rexeitamento o deportividade, é dicir, Edgar, bos días. Buen día, Paco. Ni un papel, ningún insulto, en definitiva, creo que como ten que ser. Se amosa o desacordo o malestar co técnico e dai non pasou a cousa. Sí, era o que falábamos durante a previa no Obreo da Ser o vendres pasado, o xoves pasado, que ia ocorrer porque os apopos eran algo máis que predecibles pola situación que se formara tras a saída de Paco Olmos do conxunto lucense. O pabillón está espectacular, outra vez 5.000 persoas para disfrutar dun partido ACB domingo pola mañá, un partido ademais, Paco, que non hai que esquecer, é unha situación sobre todo máis complicada para o propio San Pablo Hereda Burgos, que é certo que agora mesmo está fora dos postos de descenso por temas de averás, con 8 victorias. Hai ata, me parece que 4 ou 5 equipos empatados con esas 8 victorias, aínda que co partido que gañou onte o Obradoiro fronte a Manresa, un deles xa asoma un poquinho máis por arriba. E falábamos de apoupos, de asubíos, é algo que creo que en cada tempo morto, en cada situación de xogo onde Paco Olmos pode ter un pouco de protagonismo, alguna posible protesta ou similar, pois van a repetirse, pero sobre todo é bonito pois, que a xente ven aquí a animar o seu equipo, é o que decías. Bueno, pues se vai a proceder ese momento tan bonito previo entre os partidos, que a xente cantando o himno do medio século do Río Brogan. Vamos a chamarlle a partir de agora xa o himno do Brogan, porque creo que de facto xa se pode dicir que é así, non? Sí, podemos casi facer un paralelismo co himno do Sevilla de fútbol, que ten o seu himno, pero agora mesmo está superado na creenza popular e no día a día pois pola canción do Arrebato, e aquí pois pola de David Prado. Bueno, pois aí estamos escoitando o público do Pazo dos Deportes cantando o himno do Clube Baloncesto Brogan. Estamos a 2 minutos 20 segundos para que dé comezo o partido. Enseguida falamos do que máis nos gusta, do que máis nos interesa do baloncesto, pero eso sí, tamén antes de irnos a escoitar un minutiño de publicidade, unha lembranza para Javier Imbroda, es adestrador da selección española de Unicaja, do Real Madrid. Eu lembro especialmente as súas tempadas no Mayoral Maristas. Bueno, deixounos esta noite pois un recordo para Javier Imbroda. Bueno, pues lembrándoles
que gracias ao patrocinio da Vicepresidencia Segunda da Deputación Provincial podemos estar aquí, pero tamén gracias a estes outros patrocinadores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparámoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. A pique de comezar o partido, xa vai no balón, o aire, o Río Brogan co quinteto habitual, é dicir, Traibel, Heiser, Di Quintela, Zana Musa, Lukovic e tamén Racima Jalbasi por parte do San Pablo Burgos. Xogan Víctor Benítez, Tariq Fili, Marc García, Jarre Ledi e Landry Noco. Quizás a entrada de Marc García un poquinho máis sorprendente, non? Saindo dende o banquiño normalmente. O certo, bueno, no quinteto inicial de San Pablo Burgos, tres das fichaxes que chegaron co inicio da temporada. Tariq Philip, con pasado tamén en España, en Lebouro, en Logroño, pero que procede de Venecia, da Reyer Venecia. Landry Noco, que estivo en Baskonia no inicio de temporada, e Jarre Ledi, que estivo o ano pasado en UCAM Murcia, que este ano comezaba a temporada en Fenerbahce, pasou tamén por Estrasburgo unhas semanas ata recalar en San Pablo Burgos. Bueno, pues está xogando Víctor Benítez, defendido por Sergi Quintela. Balón para Noco, vai a perder o primeiro balón o Burgos. Un dos aspectos negativos do conxunto de Paco Olmos son as perdas de balón. Un dos aspectos máis
positivos e con que terá que ter moito cuidado Brogan é o rebote ofensivo. Sí, sobre todo porque mudaron as situacións de homes interiores sobre todo, e con Enoco e Gamble pois ganaron aí moito máis peso, máis capacidade atlética, e agora Sana Musa, primeira que ten, primeira bandexa, resposta Philip, unha tripla chegando, case sen coller o bloqueo directo, ten que estar un poquinho máis activado Belhens. Bueno, pois é precisamente Belhens o que se vai hacia o aro do Burgos, recibe a primeira falta persoal precisamente de Tari Philip. Sí, porque tiveron problemas na comunicación defensiva, quedara Belhens totalmente liberado nesa esquina, cando quede recuperar, pois atacalle sobre Manforta de dereitas a recuperación, o close out, e gaña esa situación dun contra un, e todo ben, pois tamén un pouco como a primeira defensa de Belhens, pouca actividade en Burgos, problemas de comunicación nos emparellamentos, e pa colmos eu creo que incluso recapitulando un pouco para que non podan ter canastras tan fáciles os homes de Río Brogan, porque son 4 puntos nunha bandexa e 2 tiros libres por erros defensivos. Os 2 tiros libres de Belhens que polo pa dentro, gaña o Río Brogan 4-3, o balón é de Tari Philip, defendido por Sergi Quintela, Marc García, Víctor Benítez quere facerse sitio, non atopa con quen, finalmente Marc García, pasos. Sí. Paso de Marc García. Pois son 3 posesións ofensivas, 2 perdas. Exactamente. Boa defensa de Río Brogan, cambiaron os emparellamentos porque na presión con liñas moi arriba, ao final, cando recibe o balón Tariq Philip, quedase con el Sergi Quintela, buscan saídas de indirectos para Benítez, non as atopan, e Marc García pues, intentando resolver nos últimos segundos comete camino. O balón para Lukovic, para Sergi Quintela, Sergi completamente eliminado, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde, a primeira do Río Breogán, 7-3. Sí, excelente a situación de Lukovic, boa lectura, e agora Sergi Quintela que foi buscar o roubo por detrás, e eso permitiu a Benítez ter liberada a media distancia, dende aí pues, vai castigar porque é un tiro moi sinxelo para él. 7-5, balón para Quintela, esgotou o bote, atopa Traibel, ve que se vai para dentro, Víctor Benítez detrás, se ve el canasta de Belhens, 4 puntos para o base. Sí, moi pouca actividade de Noco, porque ainda pode quedarse en esa defensa flat, máis afundido, pero con actividade de mans, un pasiño máis adiante, quizá deulle toda a facilidade para que pudera ter ese tiro en carreira Belhens. Agora o que lanza sin acerto falta Mahalbasic. Falta Mahalbasic. A primeira do pivo do Río Brogan, ya que no partido a primeira volta Belhens foi o máximo anotador con 20 puntos. Sí, leva 11-4. Lembremos que además foi un partido que Río Brogan pois estivo moi a favor, con unha desas victorias con 7 puntos de Musa fora da casa importantes, das poucas que deu conseguido o equipo lucense, que está, bueno, manexando sobre todo os partidos como local. O lanzamento triple de Marc García que non entra, ven o bloqueo no rebote Mahalbasic e o balón para Belhens. Sana Musa para Mahalbasic, pensa pero non lanza, balón no poste baixo, Lukovic, a penetración de Musa, sigue Lukovic, defendido por Edi, o lanzamento non vai a entrar, mal tiro sí, porque de Lukovic. O que falamos moitas veces, ten a tendencia sempre a lonxarse do aro, incluso cando postea, e ante Yereledi ten que ser máis agresivo, e agora Sergi Quintela entra na finta de tiro, e cacadeira un pouco camán na media distancia, pois dalle a opción de 2+1 a Benítez, que está a ser pois, o que está máis atinado no partido de momento por o San Pablo Hereda Burgos. Pois terá un lanzamento adicional Víctor Benítez, podría situar ao Burgos a só un punto do conxunto local. Aí temos o xogador brasileiro pero co pasaporte italiano, non anota, desperdicia o tiro libre, 9-7. O balón para Musa contra Belhens que se va, deixa Quintela completamente só Quintela, segunda canasta tripla, segunda canasta de Marzo Saúde de Sergi Quintela. É moi importante que meta estas triplas liberadas, falámoslo durante todo o ano. Agora Belhens ataca o lado contrario do bloqueo directo, a rotación chega precisamente casi dende a esquina que ocupaba o defensor de Sergi Quintela, e a partir de aí moitísimo espazo para o lucense. O lanzamiento de Philip que non entra, o rebote para Lukovic, o Brogan gaña por 5, 12-7, e Musa e la falta de Edi.
Oye, Jared Eddy, a mí me parece un muy buen xogador, un xogador con unas cualidades moi importantes, pero non sei eu se é un xogador moi centrado. No, eu creo que el é un especialista na posición de 4, moitísima capacidade de tiro de 3. É certo que atrás, a nivel de rebote, pois custalle máis. E agora moi ben outra vez Sergi Quintela. Situación de bloqueo directo, saltan con máis próximo, rota seu home, boa lectura para meter o corte por liña de fondo. Está atacando moi ben desde as esquinas Sergi, permanecendo aberto para os seus tiros. E agora con ese corte son 8 puntos para él, sen erro, en caso de que anote os 2 tiros libres. De momento 6. Sí. Vamos a ver o que fai Sergi cos 2 tiros libres. O primeiro vai dentro. Imos ver que fai co segundo. Tamén vai dentro. Se o que sabe, Edgar, 8 puntos para Sergi Quintela. 14-7. Philip. Noco, balón para Mar García. Mar García que non atopa o xeito de facer chegar o balón a Noco. Agora sí, no poste baixo, continúa Noco. A pique de perder. Ben Lukovic. Dúas perdas en poste baixo para Noco. Para Sergi Quintela, amaga. Deixa o balón para Mahalbasi, este para Driver Hayes. A defensa de Burgos está sendo un coladero. Sí, está tendo problemas na transición defensiva, problemas de comunicación e no timing para executar as situacións que queren. E agora Benítez queda enganchado no bloqueo directo. Mahalbasic non vai parar nin quere parar balón, o que lle está reclamando Veljko Mrsic. E aí tan liberado o italiano, bueno, brasileiro con pasaporte italiano, vai a castigar case sempre. De momento creo que son 7 puntos para él. 16-10, efectivamente 7 puntos para él, da que o máximo anotador do partido é Sergi Quintela con 8. Zana Musa, deixa para Mahalbasi, non entra Mahalbasi, recupera o rebote. Ano pasado, canasta de Rassim Mahalbasi. A primeiro partido anotando con moita facilidade. Sí, está moi brandiño en Noco neste inicio de partido. 2 perdas en poste baixo en ataque e despois con problemas a nivel defensivo. Agora esa situación, o rebote moi fácil ofensivo para Mahalbasi, ano pasado, e agora superando un contra un Mar García a Lukovic, que quedará emparellado con él. Primeiros puntos para Mar García, da 8-12. Balón para Mahalbasi, intenta de 3. Tripla. Canasta de Marcos Saúde para Rassim Mahalbasi. Máxima do Obreo, esas situacións de triples máis ou menos frontais que se está tan liberado algún vai gastar. En Noco outra vez, non sei se tema de scouting ou simplemente pasividade, dándolle moitísimo espacio. Agora ese man a man con Noco en poste. Eddy anota a media distancia Burgos. Primeiros puntos para Eddy, que estrena Seo Casilleiro, 21-14. Musa. Musa. Non vai a anotar o rebote tampouco. A situación técnica de xesto individual, de como cambiaba o direccionamento dos pasos, pasando o balón por riba da cabeza, e agora tripla de Eddy, que é o que falamos, unha situación, si deixas os tiradores de San Pablo Burgos, Mar García, Benítez, Eddy, tan abertos, Dani Díez, que tamén está, por exemplo, por riba do 50% este ano, con máis de 3 triplas intentadas, van a facer moito dano. De feito, a Veljko Mrsic non lle gustou nada, tempo morto. Bueno, pois 5 puntos para consecutivos de Eddy. Obliga a Mircea a solicitar tempo morto. 4 minutos, 9 segundos para o remate do primeiro cuarto. Río Brogan 21, San Pablo Burgos 17. Asistencia e prevención para a saúde, traballo e asesoramento en equipo, multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías
Carnicerías Montes en Lugo e Taboada. Ou faga as súas reservas no 606 233 950. 606 233 950. E síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram. Ou en carniceríasmontes.com. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 21-17, a falta de 4 minutos 9 segundos para o remate do primeiro cuarto. Brogan que gaña 21-17, o equipo lucense o que ten a posesión subindo tranquilamente o balón. Tribal Haynes, entra Saco no quinteto, tamén fai no Iván Cruz, Edgar, do cambio dos xogadores interiores. Sí, en Burgos tamén está Julian Gamble, o que falábamos de Noco, e agora mala comunicación nese rebote defensivo entre o propio Gamble e Eddie, balón para Río Breogán. E creo que ningún dos adestradores debe estar moi contento co inicio defensivo dos equipos. Río Breogán 64% de acerto nos tiros de campo, San Pablo Burgos 70% de acerto nos tiros de campo. Sigue saltando no bloqueo directo, come máis próximos a defensa Nex, que comentábamos na outra retransmisión. E agora que va un movimento de pés de Iván Cruz nese 1 contra 1, poste baixo, canastón. Canastón de Iván Cruz. Todo un máster de movimentos de pés no poste baixo, os primeiros para o madrileño. Xogando o Philip para Marc García baixe de Sergi, choca contra Saco, deixa para Eddie o lanzamento de Eddie que non vai entrar, o rebote para Zanan Musa. Xoga de novo Brogan. Musa lanza de 3 Musa, non vai entrar, o palmeo de Saco. Canasta de Jordan Saco. O Brogan que sigue aumentando a diferencia, 25-17. Sí, un Jordan Saco que neste tramo casi final de temporada de Liga Regular pues está topándose, eu creo que un chisquiño máis cómodo, dando mellores minutos. Aí xogando, loitando Saco para que non reciba Gamble. Pero ahora Eddie. É que é un 4 que tanto para Lukovic como para Iván Cruz vai ser un emparellamento complicado, porque é máis rápido, máis pequeno, ten a capacidade de amenaza exterior, de poñer o balón no piso, e nun contra un sobrebote, Iván Cruz aí vai ter moitísimos máis problemas a nivel defensivo. Balón de Tribal Hayes para falta Saco. Eddie. E a falta segunda de Eddie, que vai a ser a segunda. Sí, porque vai moi tarde na rotación, dende lado feble para controlar o rol de Jordan Saco. Con ese lob, con ese balón ao aire que buscaba finalizar por riba do aro o xogador congolés. Gol, pois se vai Sergi Quintela, entra Kalinowski, Sergi Quintela que mantenga o excelente porcentaxe de triple nestes últimos partidos, son 2 de 2. Sí, aproveitando sobre todo esa situación de estar tan liberado, con moitísimo espazo, tempo, pesquedos, esas son as que necesita meter, sobre todo para seguir consolidándose como xogador ACB, ser algo máis que un especialista defensivo. Se é capaz de engadir ese 3 ID que dicen os norteamericanos, a súa función sería moitísimo mellor. Saco que anota os 2 lanzamentos desde a liña de tiros libres, 4 puntos xa para Jordan Saco. O Brogan mantén os 8 de diferencia. Xogando Dani Díez, un bom momento por certo Dani Díez, con Philip. Salidas bloqueadas para Marc García. Marc García intenta penetración, non deixa finalmente para que erre o lanzamento Xavi Rabaseda, o balón para Tribal Hayes. Sí, paro colexiado, non sei se houve algún problema coa mesa, co crono. A bancada enfádase porque cortaron unha situación de transición para Río Breogán. Está preparado tamén Alex Renfro. E cada parón Paco vai ter esta traducción. Pois aí temos o recordo constante dos afectados de Brogan hacia Paco Olmos. Cada interrupción, como dice Edgar, pues vai a ser unha constante. E metemos, Edgar, que non solo este ano. No, si facemos memoria e tiramos de lembranzas, Oliver Arteaga veu con moitos, pero o de olvidar levase mal. Con moitos equipos diferentes durante moitos anos despois da súa saída do Río Breogán. Lembremos que solicitara marchar por unha oferta ACB, creo que de Manresa, se non me corrixes ti. Bueno, ao final no, marchou cando marchou de Lugo, marchou el LEP para outro LEP que era menor. Eso, menor. Era menor que para xugar na mesma competición. É verdad, pensaba que tenía cláusula de salida e esperou o último día. Ese foi a historia. Non me lembraba, pensaba que era unha oferta CB. Non, fola unha, que creo que foi o que realmente, porque Alex Yorca marcha do Breogán
a Delep, a ACB e a Alex Llorca nunca tivo aquí este problema. Eu creo que o que doeu a xente foi que primeiro agardara o último día, que esperou o último día e despois para ir precisamente ao equipo que dirixía Paco Olmos, mira que cousa se que voltas dá a vida no último día que remataba, bueno, a posibilidade de sair, non? Bueno, pois o que estamos falando así porque o xogo está detido. Hai algún problema ca mesa, non sei de que índole, estamos colexiados Hoxe non é falando. día das mesas. Xa tuvo antes Alex Gato problema aquí ca nosa, ahora tamén aí na mesa de anotadores. Imos ver si logo ahora na comida tampouco temos problema, porque agardemos que claro, non. é moitísimo máis importante esa O mesa. troco de San Pablo Hereda Burgos, aparece Alex Renfro e marcha Tarik Philip. Bueno, pues sale el Renfro, bosnio, aí donde o temos. Xogou 3 partidos con Musa na selección bosnia. Aí con 32 anos, con 18 casi, Musa. Bueno, pues o tripla que non entra de falamos de Sacco. Iván Cu, pero Jordan Sacco no rebote. Partidón de Jordan Sacco de momento. Paco, son 6 puntos tras rebote ofensivo, 2 de Mahal Basic, 4 de Jordan Sacco no que vai de partido. Enfadado o corpo técnico de San Pablo Hereda Burgos porque non só non cuesta ter problemas, sino tamén agora Gamble, e falta do propio Jordan Sacco, evitando que lle puderan ganar a posición, e terceira de equipo no Río Breogán, non hai bonus. Bonus donde si se está Burgos con as 4 faltas. Hai troco, vai se trae Belgens, entra Sergi Quintela. O Breogán agora mesmo sin un base puro en pista, ¿no? No, pero entrou Eric, sí. Perdón, entrou Eric. Pensé que era Sergi, entrou Eric. Por lo tanto, bueno, pues o troco, digamos, normal. Balón para Renfro, Que boa pelexa entre Gamble e Sacco. Lanza Renfro e non entra. Sacco que pelexa polo rebote que cae nas mans de Xavi Rabaseda. Gamble con Sacco. Gamble que quere, non se pode ir de Jordan Sacco. O balón para Renfro, moitos problemas agora. Perda Sacco final. que se fai co balón. Gran traballo defensivo de Jordan Sacco. E agora falta de Rabaseda. E falta de Xavi Rabaseda. Máis alada da situación de bonus, o colexiado dáballe continuidade o tiro de Sergi Quintela, marca falta de tiro, valga a redundancia, para que poda ir a línea. Bueno, pues o Breogán que está na máxima diferencia do partido e que todavía podería aumentar si Eric Quintela é quen de aproveitar os tiros libres. O primeiro xa non. Quédalle un tiro máis para o xogador lucense. Ahora sí, primeiro punto para Eric Quintela e o Breogán 30. 19 para Burgos. Sí, falando de Alex Renfro, un xogador fundamental en temporada anterior en San Pablo Hereda Burgos, está con un rendemento menor. Lembremos que chegou tarde porque estivo xogando a Liga de Puerto Rico, onde por eses meses soe ganarse bastantes cartos. Chegou tarde, eu creo que as pernas, ca súa idade, pois, acusaron un pouco ter un recorrido maior, con moitos máis minutos e partido nelas. Despois Nikolic pois non chegou de momento a dar un nivel óptimo como fixera o mellor en Italia 2 anos atrás. Aí tiveron moitos problemas durante o ano na posición de Bueno, Julian Gamble ten moitos problemas coa defensa de Sacco para impoñerse a Jordan Sacco. Jordan Sacco que insiste co balón para Breogán. Imos ver que deciden os colexiados. Os colexiados, cando van a falar os tres, é que non o deben ter moi claro. De feito, ningún fixo indicación. Van a revisar, non, van a sacar Burgos. Vai sacar pero só con Burgos. 9 décimas, Paco, 9 décimas. Unha situación de palmeo moi boa acción outra vez de Jordan Sacco. Ou unha saída de indirectos para un tirador, é o que poderán buscar. Renfro. E Pues canasta sí, de Víctor Benítez. Erro porque Benítez o que pon o bloqueo para a salida de Dani Díez a esquina curta e inmediatamente corta hacia o aro. Non está ben a defensa de Río Breogán e teñen unha boa situación de fondo. Canasta que de momento non subiu o marcador. 30-21, agora sí. Balón para Musa. Se lleva o balón a Musa. Taponazo de Gamble. Tapón de Gamble sobre o lanzamento de Iván Cruz. Rabaseda que vai lanzar de 3, non vai a entrar. O rebote para Jordan Sacco. Quedan décimas. Lanza Kalinowski. Lástima, non entra. Chegamos ao remate
do primeiro cuarto. Río Brogan 30, San Pablo Burgos 21. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pois a piques de rematar o tempo morto, o tempo morto non, o remate do primeiro cuarto, va dar comezo os segundos 10 minutos de partido, vai poñer o balón en movimento Brogan con Eric Quintela, Tyler Kalinowski, Mindaugas Kacinas, Iván Cruz e Jordan Sacco. Mirando as estatísticas, 4 perdas San Pablo Hereda Burgos no primeiro cuarto, 8 puntos en segundas oportunidades, Río Brogan, e ambos os dos equipos con as porcentaxes moi altas de tiro. Eric Quintela deixa para Sacco, Sacco saca Kalinowski, o lanzamento detrás de Kalinowski non vai a entrar, o rebote para Julia Campbell. Sí, está ben a situación, a boa lectura de Jordan Sacco, esas defensas están axudando moito dentro do lado de como agora facía Benite. Está ben o pase buscando outra vez a esquina liberada, pero mágoa que Kalinowski non atinara. Benite para Gamble, de novo Benite, iba a lanzar, pero meteu llamado ben Tyler Kalinowski. Gamble que non pode con Sacco, lanza, eso sí, a 5 metros e anota. Sí, ten esa capacidade de esquina curta, tiros dende o codo, esos 4 metros, pode dominalos. Eric Quintela. Sigue Eric Quintela. Están Gamble e Sacco nun partido de intensidade superior a de todos os demais xogadores do partido. E aí quiso meter o balón Kacinas, meteu a mão Julian Gamble, le quedarán prácticamente 4 segundos, 3 segundos, 8 décimas concretamente ao ataque do Brogan que sacarán da línea de fondo. Lembremos que Sacco ano pasado formaba parte do equipo burgalés, supoño que tamén terá, pues esa motivación extra que sempre hai. Bueno, pues vai a sacar o balón para Sacco, hai que lanzar. Ten que lanzar o Brogan con unas décimas, lanza, non anota, o rebote para Kacinas. Semella que non tocou aro, tiro de Kalinowski, por lo tanto, termina de posesión, 24 segundos, perde de balón para Río Brogan. E vaise Jordan Sacco con un gran traballo, tanto en defensa como en ataque. Estivo moi ben na primeira rotación que queda no partido. De feito, eu creo que o agradecemento do Pazo ben marcado polo seu bo traballo. Atrás estivo ben, agás esta última acción de Gamble, rebotes ofensivos, boa actividade. Xogando Víctor Benite, defendido por Kalinowski, o bloqueo de Gamble, balón para Dani Díez, lanza canasta de 3 para Dani Díez. Hai que ter moito cuidado, que falábamos, por riba do 50% esta temporada de acerto, con algo máis de 3 tiros dende a longa distancia por encontro. E a primeira que tivo no partido con algo de espazo non dubidou e meteuna. 30-26. Falta de Gamble. A falta de Gamble vai a ser a primeira. Vai Iván Cruz, volve Lukovic. E sacará o Río Brogan dende a liña lateral, vai no facer Eric Quintela para Kalinowski. De novo Eri, balón para Mahalbasi. Mahalbasi vai xogar no poste baixo, deixa para Eri, non lanzou Eri.
Balón para Mahalbasi, vai a sacar para Kalinowski. Lanza Kalinowski no último segundo de posesión, non entra. Están llegando unos pases que obligan a Kalinowski a tomar tiros complicados de difícil porcentaxe. Non surxiu efecto a situación de cortes con balón en poste baixo en Río Brogan, e despois Gamble estivo moi ben de lectura, sabendo que buscaba protexerse co aro pasado Mahalbasi. Renfroe que non anota, o rebote para Mahalbasi, el mismo sube o balón. Balón para Lukovic, poste baixo, bol reverso de Tapón Lukovic. por detrás de Rabaseda. Tapón de Rabaseda, pero o balón se perde por la línea de fondo, seguirá xogando Brogan. Está un chisquiño mellor San Pablo Hereda Burgos no inicio do segundo cuarto. Volta Tribal Hayes, séntase Eric Quintela. E sacar da línea de fondo Tribal Hayes. Balón para que? Para Mahalbasi. Mahalbasi lanza, non vai a anotar, mala decisión, quedaba moito tempo. Sí, eu creo que podría xogar algo máis longo Río Breogán esa situación, o que falamos, vai ter bastantes oportunidades así liberadas, como sucedeu en Murcia, de momento unha de dúas para él. Bueno, balón para Renfroe, quere xogar interior para Gamble, sí, e aí Mahalbasi equivocouse. Mahalbasi sale un pouquiño máis agresivo a liña de bloqueo, non hai rotación, el non ten a capacidade para recuperar e controlar a Gamble. Parcial aberto para San Pablo Hereda Burgos. Un parcial de 0-7. Tribal Hayes, faise sitio, lanza de 3, tripla, canasta de Marzo Saúde para Tribal Hayes. Sí, bloqueo, rebloqueo, quedóse pinchado Renfroe, pese a non ser un gran tirador, con un poquinho máis de espacio logrou castigar nesa situación. Víctor Benítez deixa para Dani Díez, o lanzamento de 2, non vai a entrar, o rebote para Kachinas, o que corre Kalinowski para a transición do Brogan, sigue Kalinowski para Tribal Hayes, de novo Kalinowski, poste baixo para Mahalbasi, progresa Mahalbasi debaixo do aro do Burgos e anota Mahalbasi. Aí é o que se chama aproveitar o corte. Sí, aproveitando o seu peso, recuando, metendo a Gamble xusto na vertical do aro para que non poda ter posibilidade de taponar. E o Brogan que devolve do 0-7, un 5-0. Balón para Renfroe. Dani Díez gaña a línea de fondo con Lukovic. É o que falamos. O mismo que falábamos para Edel, pois vai suceder con Dani Díez. Cando pon o balón no piso, vai ser moi difícil para os catros de Brogan poder contelo en situacións en contra un. Sacará o Burgos desde a línea de fondo. Vai no facer Ale Renfroe. Recibe Mar García. Dani Díez, balón no centro da zona para Gamble. Va a llevar 2 puntos, buscaba Mahalbasi. A clásica de Mahalbasi, vimosla moitas veces esta temporada, de cando inicia o movimento apartarse para que perda a referencia e o contacto sobre o que xirar o home ofensivo, e agora Gamble mete a man, gaña unha perda de balón e recupera, polo tanto, San Pablo Hereda Burgos a posesión. Está xente moi cabreada polo uso das mans, polos pasos que consideran que tiña que ser asumiados previamente. Bueno, a ver, o balón para Renfroe. Amaga Renfroe, lanza, tampouco, creo que é a terceira que lanza Ale Renfroe. O público cada vez máis encima dos colexiados. Que este Carlos Peruga, que pitou en Zaragoza e pitou cuartos de final frente ao Real Madrid, o millón non axuda tampouco. Balón para Mahalbasi con Lukovic. Lukovic lanza, non entra, lástima. Estaba defendido por Rabaseda, o que falamos moitas veces. Aí ten que ser un poquinho máis agresivo, buscar o factor diferencial que o físico, e agora falta en ataque dale Renfroe. Ben buscada por Tribal Hayes, vai a ser a primeira falta de Renfroe, a segunda do Burgos neste cuarto. E Musa está preparado por Kachinas, no, por Kalinowski. Pois bueno, o quinteto do Blanco ahora con Musa de escolta, cada vez máis utilizado por Mersic. Está lle dando un poquinho máis de rotación algúns momentos de partido a Kachinas dende a súa chegada.
O balón para Lukovic, lanza Lukovic, volve a errar. O balón para Cachinas. Hay que sacar para Musa, de segundos de posesión para Brogan. Musa con Dani Díez. Falta de Dani Díez. Falta de Dani Díez. Vaya a ser a primeira de Dani Díez, tercera do Burgos. Vai a sacar Tribal Haynes para Musa. 4:26 para o remate da primeira metade. Ahora sí, Lukovic vai anotar. Sí, agora traballou moi ben Estaba Lukovic. defendido por Marc García, logrou fixar a Marc as súas costas cos dous pés en pintura, sendo un poquinho máis agresivo que falábamos antes, e canastra para él. Marc García. Eu creo que falta de E Cachinas. agora falta de Cachinas. É moi clara. Tamén é a primeira do lituano do Río Breogán. Vai a sacar Marc García. Para Philip. Philip vai ao lado contrario do bloqueo que lle ofrecía Gamble. Continúa Philip. Philip dante de Bell. Venga a defensa. Defendido, sí. Venga a defensa de Tribal Haynes. Musa, campo aberto, hay que pararlo. Ahí está, canastón de Musa. Sí, o habitual, buscando sobre todo orientar esa penetración sobre a súa esquerda. E despois ten unha extensión que é moi difícil defender, porque hai que lembrar que Musa que mide 2,4 aproximadamente, brazos longos, ten un control absoluto do seu corpo na penetración. Esas extensións, o balón vai moi arriba. Gamble, con problemas ante Mahalbashi. Lanza, erra, rebote para Musa. Venga agora estos minutos a defensa do Breo. Falta clara de Philip, cuarta, xa entra en bonus Río Breogán. Pois tempo morto para Colmos do público e para Colmos, que ten que pedir tempo morto, porque as cousas agora non vai ben para o seu equipo. A falta de 3 minutos 17 segundos para o remate da primeira metade. Río Breogán 39, San Pablo Burgos 30. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982-220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, 3-17 para o remate da primeira metade, 39-30 para o Breogán. A verdade é que o partido está sendo moi entretido. Se nos ponemos un pouco puristas, excepto estes últimos minutos do Breogán, as defensas non están precisamente sendo moi contundentes, pero o partido é bonito. Sí, con alternancia, é certo que era San Pablo Burgos nestes primeiros 5 minutos de segundo período estivo a un mellor nivel, tentou levar un pouquiño o seu marxe físico, de intensidade, estivo controlando un poquinho mellor o rebote defensivo, que tivera moitos problemas nos primeiros 10 minutos de partido, daí ese parcial 0-7, e boa reacción da man de Belhens e sobre todo Musa, que con dúas situacións consecutivas dende a súa reentreno no partido, pois devolveu a dar a Breogán un poquinho máis de punch. Que penetración agora de Tribal Haynes. Xa leva 11 puntos Tribal Haynes. Sí, creo que ao final de primeiro cuarto estaban desde valoración. Está, bueno, sendo moi agresivo, atacando, e agora falta de Cachinas nunha situación por liña de fondo que buscaban para Marc García. A segunda de Cachinas. Tribal é o máximo anotador do encontro con 11 puntos. Está Kalinowski xa preparado. E vaise Cachinas. Bueno, Cachinas definitivamente nos últimos partidos perdeu por sección ofensiva, non? Pero bueno, atrás sempre é un xogador
que traballa é honesto no seu traballo, sí, sen dúbida. Bueno, pues o balón para Dani Díez. Dani Díez, a penetración de Dani Díez, anota. Sí, ahora está xogando con Dani Díez e Edi xuntos. Veremos quen defende o 3 rival, porque en principio será Edi. E agora bon pase de Mahalbasic e canastra de Lukovic, que ten opción de 2+1. Bueno, pues vai a anotou xa Lukovic, terá además un lanzamento adicional, sí, e a falta creo que de Mar García, non? É a primeira. Que de anotar devolvería a máxima diferenza ao Brogan, ese +12 creo que tivo xa anteriormente. Exactamente, pues a ver o que fai agora. 44-32, +12 a máxima diferencia. Está pudiendo correr un pouquiño máis Río Breogán, está ademais aproveitando as situacións de penetración de Musa, esta outra en transición. Está máis cómodo ofensivamente cando pode ter esas posibilidades. Balón para Philip. Continúa Philip, deixa para Noco, vai a perder. Mar García o que ten o balón, lanzamento de Mar. No último segundo, canasta. Sí, a piques de perder, porque do bloqueo e rebloqueo non sacaban nada Philip e Noco. E apareceu Mar García con un tiro moi difícil na esquina. Sobra Bucina e agora 2 contra 1. Moi agresivo sobre Musa, uso das mans. Está en bonus Breogán, lembremos. Así que tiros libres para o bosníaco. É a terceira de Tarifili, ademais importante. Tarifili no partido pasado xove frente a la Canaria foi dos millores do Burgos. Sí, un Tariq Philip que lembremos comezou profesionalmente case a súa carreira en Logroño, en Lebouro, pasaporte británico, e despois de un moi bo ano na Liga de Desenrolo norteamericana acabou no Tofas Bursa turco, e de aí, bueno, paso a Venecia esta última campaña. Musa non anota o primeiro. Los últimos partidos, non está... Sí, en Murcia errou uns cantos tiros libres, sí. Bueno, pues segundo para Zanan Musa. Quedan 2 minutos, 2 segundos para o remate, agora sí. 5 puntos leva anotado Zanan Musa. 45-34. Sí, pois está Edi xogando na posición de 4 ofensivamente, este sistema para él. E ollo, porque ademais hai falta de Kalinowski sobre Dani Díez, que atacaba o rebote ofensivo dentro da esquina oposta a onde se produce o lanzamento. Bueno, pois a xogada... Mar García, perdón. A xogada é unha tripla de Jarrell Edi, unha falta persoal de Kalinowski, polo tanto seguirá xogando San Pablo Hereda Burgos, San Pablo Burgos, sí, tempo morto de Melko Mersic. Ainda que polo medio pois habrá ese tempo morto que solicita o adestrador do Río Breogán. Río Breogán 45, Burgos 37. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. 1 minuto 48 segundos para o remate da primeira metade, 45 para Breogán, 37 para San Pablo Burgos, aínda que despois desta canasta, da última canasta tripla de Edi, hubo unha falta persoal no posible rebote de Kalinowski, polo tanto seguirá tendo a posesión o conxunto burgalés, que pode sacar ouro desta posesión. Sí, porque además con esta estructura de Edi, Díez e Noco compartindo pista, pois non lle está a ir nada mal, a verdade. Lukovic está defendendo a Edi, Zanan Musa a Díez. Balón para Renfro, sacando en línea de fondo. Ben a defensa, pero o balón chega a Díez. Bien para Renfro, el Renfro saca de novo para Edi. Lanzamento tripla de Edi, pues nova son 6 canasta puntos consecutivos para él. De Edi, que se está nos 13 con 3 canastas triplas.
45-40. Tribal Haynes, bota o balón o Chan, sigue Tribal, intenta romper o Lukovic, non entra, o rebote para Mahalbasi, tampouco. Balón para Musa e falta de Eddie. Segunda creo que para o norteamericano e novos tiros libres para o internacional bosniaco. Terceira, sí? Creo eu que sí. Pois sería moi importante dado o nivel de acerto que está a amosar. É a terceira, efectivamente, de Jarrell Eddie. Vimos ver que fai agora Paco Olmos. De momento non ten a ninguén preparado. Agora eu creo que van os asistentes a comentar a situación das 3 faltas de Eddie. Porque si Fili con 3 faltas marchou o banco. No, pero de momento vai no manter. Creo que ademais tiveron contacto visual. O xogador pediu quedar e semella que Paco Olmos vai arriscar nesta situación só con 1 minuto 12 segundos o descanso. Bueno, tamén sin este minuto comete a cuarta hipoteca esa segunda parte dun xogador tan importante, sí. Non? Bueno, hai riscos que hai que tomar en ocasións. Eu creo que sobre todo polo nivel de acerto que estamos usando, ¿no? Claro, que tal racha. Eu creo que van a xogar outra situación en media pista para él, como a da primeira tripla da secuencia previa, algunha salida de indirectos para tentar, bueno, aproveitar pues ese momento. E o Brogan tamén tenía que aproveitalo para intentar forzar a cuarta o antes posible. Bueno, balón para Renfroy, aí con Jordan Sacco. O balón que vai no recuperar Lukovic. Sí, non se entenderon. O traballo de Lukovic. Musa, canasta de Musa. 8 puntos para o bosnio. E o cabreo de Paco Olmos con esa perda de balón tremendo. Porque claro, era unha situación moi importante para San Pablo Burgos. Podía a un par de posesións nada máis antes do descanso. Eso. Aí está a salida de indirectos que falamos. Pois terceira tripla consecutiva, equivoca a defensa Lukovic, porque non se pode marchar. Ten que permanecer ca man levantada preto, independentemente de outros movimentos que suceden, porque é un puro tirador. Bueno, pois o balón para Tribal Hayes, quedan 9 segundos, ver que se vai hacia o aro, creo que equivoca. Falta Lukovic e ollo tiros libres, agasallo. Que pouca cabeza nesta xogada por parte de Tribal, por parte de Lukovic. Sí, pero sobre todo Lukovic, 2 erros seguidos, un defensivo e agora con esa falta para darlle 2 tiros libres a Noco. E ollo, creo que aí está un colexiado falando con Bersic, non sei se avisando algún posible flopping por un xesto que fixo Camán. Hai que estar atentos porque lembremos que unha vez que se avisa a seguinte técnica. Bueno, sí, que está avisando de flopping. La línea de tiros libres, Landry Noco. O primeiro que non anota. Segundo lanzamento para o xogador de Camerún. Agora sí, primeiro punto para Noco no partido de hoxe. 48-44. Tribal Hayes, queda un segundo, hai que lanzar. E nada, chegamos ao remate da primeira metade. Bueno, ventaxa do Brogan, un equipo Egan que chegou a ter 12 puntos de diferencia e o acerto aquí de Eddie, 3 triplas prácticamente consecutivas, achegaron o marcador ao equipo de Burgos. Sí, parcial momento de xogo bo de Hereda San Pablo Burgos neste segundo cuarto en xeral, agase esa situación no minuto 6-4 e agora mesmo Eddie pois dando mostras do que é un puro tirador, un especialista, 9 puntos seguidos con 3 triplas consecutivas para él. E só 2 posesións de diferenza. Eu creo que tal e como foi o partido, que as perdas de balón, que os problemas de rebote defensivo en algúns intres do equipo burgalés, bueno, creo que están ou deberían estar bastante satisfeitos porque é unha diferenza exigua ao final. Bueno, pues todo por decidir obviamente no Pazo dos Deportes. De momento ventaxa para o Río Brogan, que foi por diante durante toda a primeira parte. Chegamos ao final dos primeiros 20 minutos. Río Brogan 48, San Pablo Burgos 44. Asistencia e prevención para a saúde, traballo e asesoramento en equipo,
multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Prove a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparámoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982 220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Aquí estamos en tempo de descanso no Pazos Deportes. Lembren que de momento o triunfo parcial para o Río Brogan por 4 puntos de diferencia, 48-44, conxunto de Lugo que chegou a dominar hasta por 12 puntos, 44-32 cando se xugaba o minuto 17, pero no tramo final do segundo cuarto o acerto especialmente de Jarrell Eddy, o xogador estadounidense do Burgos, con 3 triplas prácticamente consecutivas, achegaron ao equipo castellano ao marcador. O máximo anotador por parte do Río Brogan é Travel Haynes con 11 puntos anotados. Por parte de San Pablo Burgos, 16 puntos con 4 canastas triplas consecutivas para Jarrell Eddy. Tempo de descanso no Pazo dos Deportes. Río Brogan 48, San Pablo Burgos 44. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo.
multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativo, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. ¿Cocinar y perderte el partido? No. Deja que os cachivaches lo hagan por ti. Sin levantarte del sofá. Llámanos al 982 220099, elige el arroz que te apetezca y nosotros te lo llevamos a casa. Disfruta cada partido con nuestra auténtica cocina, porque la victoria sabe mejor con el paladar contento. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. No one here
vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues de novo asumíos no Pazo dos Deportes, porque Paco Olmos volve ao banco. Bueno, pues cada movimento de Paco Olmos, obviamente, hai a resposta por parte dos afeccionados. Por certo, a parte de Máximus, ou se alguén dos afeccionados, Unha ratiña presumida. optou por vir disfrazada de rata. Sí, de ratiña Non sei se ten presumida. algo que ver. Pois non o sei, pero está tendo un protagonismo bastante importante. Está ben alimentada a rata. Sí. Bueno, pois de momento todos esperando a que dé comezo a segunda parte. Imos ver se cando salga Máximus non hai un enfrentamento entre... Pode haber unha batalla de bailes, eso claro. sí. E falando outra vez do partido Paco, comentamos a Mico Prechado, Yareledi das 7 triplas de San Pablo de Burgos leva 4 de 6, en total leva 6 de 8 en tiros de campo, 16 puntos, máximo anotador do encontro, e o resto de toda a táboa de estatísticas a 0 agas as 3 faltas que falábamos xusto no final do segundo cuarto. Unidimensional sí, pero cando está con este nivel de acerto, moi perigoso. Outro aspecto estadístico que quero destacar, decíamos ao principio do partido que Burgos é o mellor equipo en rebote ofensivo de la Liga, tan só 2, o Brogan está traballando ben esa faceta. Sí, estivo ben saco con esa pelexa con Gamble. É verdad que a presenza hoxe de Noco no partido pois non está a ser especialmente boa en ningunha faceta, non poido estar sacando situacións de poste baixo, non tivo continuación so aro, non tivo segundas opcións. E bueno, ten que controlar un poquinho mellor certos momentos Río Brogan o partido, porque era, eu creo que unha situación moito máis favorable se non chega a ser pola presenza de Edi nese tramo final. Bueno, pues o Brogan que vai a comenzar a segunda parte co mesmo quinteto con que empezou o partido, é dicir, Trevor Hayes, Sergi Quintela, Zana Musa, Marco Lukovic e Rasim Mahalbashi. E por parte do Burgos ainda están escoitando as últimas indicacións do seu adestrador. 20 minutos para decidir o gañador. Por certo, o Fuenlabrada iba gañando. Ese é un partido moi importante na loita polo descenso. Claro, que para Burgos Bilbao Basket perder hoxe que gañen o despois da Obradoiro victoria Fuenlabrada do Obradoiro, se hoxe gana Fuenlabrada, sí, quedarían con Zaragoza nesa situación agora mesmo máis 5 para Urbas Fuenlabrada. 44-39 en Madrid. Claro, es que agora que as jornadas que restan xa inevitable, non? Xogar e co rabillo do ollo. Sí, o que corre tamén. E San Pablo Burgos vai ter esa vantaxe, eu creo, nesa loita. O Averás, zona do Breo, fronte a Zaragoza, que vai marcar moitísimo porque os maños volveron a perder. Están nun momento moi delicado. Para mí, Burgos aí pues, terás de gañar. Falla Edi, que sigue en pista con 3 faltas. A situación de zona que despois creo que marcaron, salió a individual despois de un par de pases ou un pase só. A ver, veremos nas seguintes posesións que fai Belko Mersic. Bueno, Musa deixa para Sergi Quintela, gaña a línea de fondo, ten que sacar para qué, para Mahalbashi, lanzamento de Mahalbashi de 3, canasta tripla, canasta de Marco Saúde para Rasim Mahalbashi. Pois 2 de 3 para o pivote austríaco de Río Brogan. Xogando o conxunto burgalés, 51-44. O balón para Edi. Renfroe, aí chega tarde Lukovic, canasta tripla primeira de Alen Renfroe. Está tendo problemas Lukovic porque nesta ocasión sí persigue moi ben a Edi, pero a gravidade de Edi neses tiros de 3 puntos fai que decida saltar o 2 contra 1. Sergi Quintela deixou esa esquina totalmente liberada. Son axudas un pouco longas a veces tamén. O que falamos da gravidade, esa situación de anotar tanto e agora que ven Mahalbashi. Vai a haber gol máis un para Mahalbashi. Está desesperado Paco Olmos. De Noco. Eu creo que co partido de Noco porque realmente non está sendo capaz de tan siquiera ser físico, de intentar ser un pouquiño duro nesas defensas sobre Rasim Mahalbashi. Non será por descoñecemento, porque hoxe si Paco ten algunha ventaxa precisamente para conocer perfectamente estes xogadores. O vestiario, mecanismos, preferencias, sí, eso é totalmente certo. 13 puntos para Mahalbashi, por eso
creo que teñen moi ben traballado o scouting e estos erros é o que ten que desesperar, evidentemente. Pues 54-47. Saltou ahora Mahalbasic, cambiaron para o indirecto que buscaban entre 5 e 4 e racharon o sistema. Víctor Benítez para Noco. Sí, agora sí, cólgase Noco completamente só debaixo do aro. Esa situación de bloqueo directo, volve a Mahalbasic ser un pouquiño agresivo para parar o balón, esgota o bote Benítez, pero está en Noco na continuación, non hai rotación, vai moi tarde Lukovic porque tampouco quere soltar a Edi, que está na esquina oposta, e canastra sinxela del Noco. Balón para Mahalbasic, penetración de Mahalbasic, pase para Lukovic. Todo o mundo esperaba que rematara a xogada Mahalbasic, pero moi bo pase para Lukovic. Bueno, protagonismo de Rasí en estos primeiros minutos do terceiro cuarto total. Renfroe, balón para Benítez, canasta tripla de Benítez. Sí, controla desde lado oposta donde toma o bloqueo Sergi Quintela o rol con ese bump, con ese contacto para impedir que progrese Noco. Queda aberto Benítez, chega a puntear Musa, pero un pouco tarde, con tanto espazo Benítez fundamental que anote, e agora erra Sergi Quintela a súa primeira tripla. O primeiro erro de Sergi Quintela nos lanzamentos, balón para Ale Renfroe, aí vai o xogador con pasaporte bosnio, canasta de Renfroe. A verdad es que están como están, pero é un equipo que teñen puntos casi por todos os lados. Sí, é un equipo, un roster con moita calidad. Agora por fin sacou algo do bloqueo e rebloqueo que intentou xogar na primeira metade algunhas ocasións con ese tiro en carreira. E Lukovic dende 7 metros da resposta. Canasta tripla, canasta de Marco Saúde para Marco Lukovic, que bo momento para 3 puntos. Sí, porque estaba só máis 2 Río Breogán, achegándose e amenazando cada vez máis San Pablo Burgos, pois esa vantaxe que está moi consolidada no partido ata o momento. Xogando Renfroe por encima de Musa. Non entra, balón para Tribal Hayes con Mahalbasic. Corre Musa, balón para Lukovic. Falta Benítez. Falta de Benítez, lástima. Sí, a importancia, un segundo máis tarde podría haber sido de Edi. A importancia de que Río Breogán logre ter algunha situación de transición, de poder correr no seu ataque fundamental. Bueno, pues si es de Benítez a segunda. Balón para Tribal Hayes. Musa, lanzamento de 3 de Musa, non vai a entrar. Musa non ten ao punto de mira nos últimos partidos desta distancia. Non é un tirador, é un anotador, gustalle moito máis ser agresivo e ir hacia o aro, pero tan liberado, con Rabaseda quedando por detrás da situación de man a man, pois son opcións que debe castigar. Falta de ataque, moi clara, sí. Estivo moi ben Rabaseda, sabendo e coñecendo que prefire ir a esquerdas, gañou o espazo defensivo excelentemente co desplazamento lateral, falta moi clara. Recupera polo tanto San Pablo Burgos, 5-9, 5-4. Balón para el Renfroe. Ahí tenemos buscando a Víctor Benítez. Detrás del Sergi Quintela, continúa Benítez. O bloqueo de Edi. Cambian Lukovic y Sergi. Balón para Renfroe, deixa para Rabaseda, canasta de Xavi Rabaseda. Que ven Renfroe co split rachando o bloqueo directo polo medio e despois simplemente dando un agasallo a Rabaseda con ese balón dobrado. Pois a 3 sitúase o Burgos. Aí vai Musa. Agora Musa, sí, canasta tripla. Canasta de Marco Saúde, a primeira de Zana Musa. E canasta de personalidade, mesmo lugar onde errou a tripla anterior, como querendo resarcirse e marcar que el tenga capacidade para sumar en ese tipo de situacións. Ale Renfroe, desde moi lonxe, lanza, non anota, o rebote para Musa. Zana Musa, continúa, deixa Lukovic completamente só, penetración de Musa, Lukovic, Sergi Quintela. E que o pase a Sergi Quintela tiña que dalo Lukovic, porque pasar o balón por Mahalbasic retrasou un pouquiño a vantaxe que tiña no corte. Que ben o fuixo Sergi Quintela, moi listo, moi ben gastada. A segunda de Sergi. Si o corte dende a esquina é capaz Lukovic de meter ese balón, tería sido unha canastra sinxela. Pois haberá balón para a posesión, millor dito, para San Pablo Burgos, 6-2, 5-6.
4:37 para o remate do terceiro cuarto de Noco. O pivo do San Pablo Burgos que xoga con Renfroe, Víctor Benítez e o aí pé estivo de ben Lukovic. porque tiña que defender a dous. Como home na esquina estaban os mellores tiradores. 45 grados para Benítez, esquina para Edi. Noutras situacións podes o mellor elexir con quen quedarte, a quen lle das o tiro máis liberado, pero claro, con dous especialistas é moito máis complicado. Estivo realmente ben ocupando ese espazo para defender a dous homes. Mahalbasi que non pode agora defender a Andriy Noco. Nova canasta do xogador camerunés, 62-58. A porta atrás que non foi capaz de entrar, perda de balón e aparecen os primeiros trocos. Entran Kalinowski e Jordan Sacco. Vaise Sergi Quintela e tamén Rasim Mahalbasi. Sí, porque no con este terceiro cuarto sí que puido producir un chisco máis a nivel ofensivo. Bueno, pues o balón para Víctor Benítez. O Brogan gaña por 4. Balón interior para Noco. Aí moi agresivo, ese sitio e anota. Físico, facendo espazo, gañando ademais o centro da pintura despois desa situación de Horns a partir dos dous pivots na cabeza da bombilla. Está facendo moitísima mellor segunda parte o xogador formado en Clemson. Bueno, que a primeira non fixo prácticamente nada. Balón para Musa. Bo bloqueo de para Lukovic. Tribelheim, lanzamento de 3, canasta tripla, canasta de Marcos Saúde, a segunda de Tribelheim. E respostando con triplas no momento que San Pablo Hereda Burgos se ponga máis 2. Excelente o bloqueo a pantalla de Lukovic para liberar. E agora Musa despistou, perdeu a concentración. Un segundo se gañoulle as costas Rabaseda con ese corte. 4 puntos para Xavi Rabaseda, 3 arriba o Brogan, 65-62. Musa. Pasos. Perde de balón, moi clara. Pide Musa a unha posible falta que non consideran os colexiados. Balón para Burgos. 9 minutos estos para o remate do terceiro cuarto. Víctor Benítez, Alex Renfroe. Renfroe de 3, a piques de anotar, o rebote para Noco, que hai que facer sitio. Deixa finalmente para Edi, lanzamento de Edi, empata Burgos. A quinta tripla de Edi no partido. Despois de rebote ofensivo, un pase máis, esquina, e ten que parar un contra Mersic. Bueno, pois a 2:44 para chegar ao remate do terceiro cuarto por primeira vez no partido. O Burgos empata, Río Brogan 65, San Pablo Burgos 65. Asistencia e prevención para a saúde. Traballo e asesoramento en equipo. Multidisciplinarios e involucrados nos hábitos de vida saudable. Así somos, así é Clínica Concepción Arenal. Visítanos no 15 da Rúa Concepción Arenal, Lugo, ou contáctanos no 982 28 0150. Porque a túa saúde impórtanos. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castro Verde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pois continúan os xogadores escoitando as indicacións, damos os dous técnicos, mentras vemos aí o acto de hermanamiento entre Máximos e a Rata Misteriosa. Vai a voltar o partido. Xa están os xogadores do Breo na cancha. Con un aspecto tamén estatístico importante, falamos que o final do primeiro período San Pablo Hereda Burgos tiña 4 perdas, sí. Está rematando o terceiro cuarto, só levan 6, controlando moito mellor e aproveitando máis as situacións de ataque. Bueno, pois balón para, tamén hubo 2 ou 3 rebotes ofensivos neste cuarto. O balón para Tribelheim, lanza Belheim, non vai a entrar, o rebote vai a ser finalmente para Andriy Noco.
Y este con Alex Renfroe. Víctor Benítez. Víctor Benítez fai ese sitio, lanza, non vai a notar o rebote. Importante porque as remontas non se rematan hasta que te pos por diante. De momento, pois Brogan está salvando esa situación, ainda que é certo que o equipo burgalés medrando, eu creo cada vez máis cómodo no parqué neste momento de encontro. Balón para do Río Brogan e Kalinowski. Xoga con Saco, Saco para Tribal Haynes dúbida, finalmente decide que cinta. Fixo, pero aí está. O palmeo de Cachinas. Perfecto xogador lituano Brogan, que polo tanto sigue por diante no marcador 67-65. E falábamos das decisións. Edi segue en pesta despois de xogar prácticamente todo o terceiro cuarto cas 3 faltas. En ningún momento tamén se lle buscou unha situación de poste a Lukovic, porque naturalmente vai costar moito máis. E agora cando entra Iván Cruz, inmediatamente Edi vai ao banco. E esa decisión non só lle gañou terreo o partido de Edi, sino que además estaba en pista ca tripla do empate. Paco Olmos, pues, vai marcar eso como un check positivo no partido. Noco, o balón para Renfroe. Renfroe se vai hacia o aro do Brogan, a falta de Jordan Saco. Vai a ser a segunda do breoganista e a cuarta de equipo, pero van a dar 2 tiros libres a Renfroe. Dos tiros libres, por lo tanto, para el Renfroe. Que podrían volver a igualar o marcador. Anota o primeiro. Son 6 puntos para Alex Renfroe, todos neste cuarto. Tamén anota o segundo, polo tanto empata 67. Xoga Brogan. Kalinowski. Balón para Saco. Tribal Haynes vai a perder, falta de Rabaseda, reconoce inmediatamente. Sí, que pita colexiado de fondo por uso das mans, pero a piques de perder ese balón Belheims, que podría dar opción a correr a San Pablo Hereda Burgos. Pues vai a sacarlo desde la línea de fondo, un 11. Retrae Belheims. Vai chegar o balón a Cachinas. Cachinas aro pasado, non anota. Tampouco palmeo de Saco. Corre agora Burgos e Renfroe. Vai a recuperar Cachinas. Mala decisión de Renfroe, a primeira mala decisión no terceiro cuarto do base norteamericano con pasaporte bosniaco. Oportunidade perdida para poder ter esa remonta que le va buscando tantos minutos o equipo burgalés. Estamos xa no último minuto do terceiro cuarto. Kalinowski. Vai a haber falta persoal de Kulamae. Non é acción continuada, falta clara antes do inicio da penetración. Seguirá xogando Brogan, quedan 42 segundos para o remate do terceiro cuarto. Vai a sacar Tribal Haynes. Balón para Kalinowski. O bloqueo de Jordan Saco. Continúa Kalinowski. Levántase Kalinowski. Balón para Saco. Canasta y adicional. Creo que son canasta de Jordan Saco. Un mal tiro de Kalinowski. Convértese en asistencia. Situación de 2+1 para o congolés. E outro con 3 faltas. E agora sí aparece esa situación de xogar sin un base puro que comentabas da primeira metade, que sucedeu xa en algún outro encontro, porque é certo que Eric Quintela pues está alternando partidos onde a súa rotación na segunda metade prácticamente desaparece e moi breve, con outros, bueno, pues onde está atinado no tiro, como vimos recentemente. E o Sebel Comersis de momento semella que vai estar por esa primeira opción, recurtar a rotación no base. 6-9-6-7, Jordan Saco, que tenga posibilidad de aumentar a distancia si aproveita o adicional. Ainda non chegou o balón ás mans do breoganista, agora sí.
Lanzamento de tiro libre para Jordan Sacco, non entra, o rebote para Noco. Sí, que está xogando todo terceiro, cuarto. Xoga Renfroe con Dani Díez. 20 segundos, ainda quedará teóricamente unha posesión máis. Dani Díez se vai, e a falta de Iván tiros Cruz. libres, o que falamos, situacións de close-out dos catros do equipo Hereda San Pablo Burgos poñendo o balón no piso. Tanto Iván Cruz como Lukovic van a ter moitos problemas, máis incluso o xogador madrileño. Cambios de balonmán, dalle a última posesión con Musa en pista para tentar a maior ameaza ofensiva que ten o Río Brogan este ano, pois opción de poder anotar ou xerar. E volve Rabaseda para defendelo. Con 3 faltas e séntase Mar García. Bueno, 2 tiros libres para Dani Díez. O primeiro vai dentro. 6 puntos para el xogador do Real Madrid e de Unicaja. Internacional, tamén nas últimas ventas FIBA por España. Mar García tamén internacional. Rabaseda internacional. Anota os dous, empata 69, 15 segundos para Brogan para chegar ao remate ao terceiro cuarto con ventaxe no marcador. Musa, 7 segundos, pide o bloqueo de Sacco, continúa Musa, vaise Musa, lanza Musa, canasta de Musa. Sobra en el último segundo, canastón de Zana Musa. Con moitas dificultades, medio a trompicós, pero o balón acaba dentro e mantén esa vantaxa agora mínima o Río Brogan para o último período. O importante foron os 2 puntos de Zana Musa. Chegamos ao remate do terceiro cuarto. Río Brogan 71-71, San Pablo Burgos 69-69. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606-233-950 606-233-950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceríasmontes.com. ¿Mala visión? ¿Ojos cansados? Sabemos de lo que nos hablas. Déjanos ayudarte. En la consulta del Dr. Iglesias nos preocupamos por tu salud visual. Contamos con los mejores recursos en cirugía ocular y si algo nos caracteriza es la atención personalizada. Cuéntanos tu problema. Nosotros le pondremos solución. Consulta del Dr. Iglesias en el Hospital Polusa, Lugo. Porque cuidar de tus ojos es cuidar de ti. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. O cuarto, ahora sí, Alex. A pique de comenzar o último cuarto, 7-6-9. 2 puntos de diferencia para o conxunto lucense. Chega o momento de apretar na pista e casi se apudas tamén das bancadas, Selgar. Sí, eu creo que ademais están sendo conscientes os seareiros do Río Brogan, porque o certo é que despois dese moi bo primeiro cuarto está a custar moitísimo máis a Río Brogan darlle continuidade ao seu partido. Kalinowski lanza tripla, canasta de Marzo Saúde, a primeira para Tyler Kalinowski. Xoga Renfroe, Rabaseda, Dani Díez, circulando o balón, aí está Kulamae. Kulamae vai a perder, balón que corta Cáchinas, que está a facer un bo partido nesas situacións menos vistosas de xogador pegamento. Bon traballo atrás, moi bo traballo. Jordan Sacco. E si mete esta, balón para Iván Cruz vaise hacia o aro, canasta de Iván Cruz. Atención ao parcial do Brogan. Sobre todo facendo ya de Dani Díez, finta o triple. Pon o balón ao piso, sorprendeuse un Intre de quedarse tan solo con esa línea de penetración tan aberta, pero finalmente tomou una, balón a táboa, canastra.
Bulamay con Renfro, Renfro para Dani Díez, agora apretando máis a defensa do Brogan. Renfro que Falta en ataque. Yo creo que é clarísima. Moi clara. Moi ben Jordan ataque Sacco. de Renfro, E o parcial que comentabas é do 6-9-6-9 o 7-6-6-9, creo, non? Pois mira, do 6-9-6-9 ao 7-6-6-9, é dicir, o parcial de 7-0. A canasta final de Musa, tripla de Kalinowski e a última de Iván Cruz. Bueno, pois o Pazo que se ven arriba. O grito de Aporeles, que non é moi habitual, non sei se… No, pero outro día contra o Obradoiro tivo un impacto. Funcionou. Creo que está a repetirse de aquí ao final de temporada, seguro que varias veces. Balón para Kalinowski. Lástima que non entrou, balón a tener de correr aí Mar García. E vai haber canasta e adicional, lástima. É un erro, porque a falta tena que facer como a de Sergi Quintelantes, buscando roubar o balón, meter o… Claro. Interrumpir a carreira de Mar García co balón, exacto. Bueno, pues al final a falta, quédase con el a Cáchinas, que é a terceira. Valen os 2 puntos de Mar García. Racho parcial. E queda todavía un adicional. Que non desaproveita. 7 puntos para Mar García. 7-6, 7-2. Jugando Kalinowski, balón para Tribal Haynes. Sigue Bell Haynes que a continuación non deixa Iván Cruz que gaña terreo, quería xogar con Sacco, mal pase, rouba o balón Mar García. E o que xoga agora Dani Díez con Víctor Benítez. Dani Díez. Gamble con Sacco. Bien Sacco aguantando, pero canastón de Gamble. 8 puntos para él. Esa vuelve a estar ahí. 7-6, 7-4. Tribal Haynes. Canasta tripla, triplazo de Tribal Haynes. Canasta de Marzo Saúde para o base do Brogan. 17 puntos para él. É a terceira secuencia, Paco, con -2. E dera San Pablo Burgos. Que ríe Brogan resposta cunha tripla. A terceira secuencia no partido moi similar. E agora Dani Díez Mar García, perdón, dando a resposta. Está un partido moi bonito. A verdad está sendo un partido moi bonito, efectivamente. 7-9, 7-7. Balón para Tribal Haynes, vos lo decir despois. Para Jordan Sacco, canastón de Sacco. Está moi ben Jordan Sacco. Está moi ben. E agora avisan os xogadores do Río Brogan que non toquen o balón despois de canastra para retrasar o saque. O que quere decir, igual que co Club de antes, que si se volve a pasar haberá unha técnica directa. Imagino que o terá claro. Bueno, 81-77, 6 minutos 48 para chegar ao remate do partido. O balón é para Dani Díez. Víctor Benítez, o bloqueo de Gamble, Víctor que quere progresar, non pode. Gamble quere romper a Sacco, tampouco pode con Sacco. Lanza, non anota, o rebote que se vai das mans a Musa. Que mago, porque a defensa de Kalinowski e Jordan Sacco nesa situación de 2 contra 2 fora excelente. Philip, deixa Gamble, aí vai a romper, e rompe. Canasta de Gamble, 10 puntos para él. Unha mágoa dese rebote ofensivo. Agora cada balón pode valer o partido. Musa para Cáchinas, atrévese Cáchinas, non atrévese pero non anota. O que falábamos do defensor da esquina tendo que saltar a 2, nesta ocasión tivo moi claro, mantívose na esquina Víctor Benítez, claro, para non liberar a Bell Haynes, creo que era, e permitiulle a tripla a Cáchinas en 45 grados e agora erra ese poste baixo aro pasado que buscaba Dani Díez. O rebote foi para Jordan Sacco. O Brogan que sigue por diante tan solo por 2 puntos. 5 minutos e medio para chegar ao remate. Balón para Musa, Tribal Haynes.
Driver Haynes, continúa o base. Deixa Kalinowski de 3, non vai a anotar. Balón para Driver Haynes, rompe a defensa, canastón de Driver Haynes, 19 puntos para él. O que falamos dos rebotes. Antes, erro no Río Brogan, agora erro no Elena San Pablo Burgos, máis 4. Dani Philip, Mar García, quere armar o brazo. Uy, aí hai un taponazo de Jordan Sacco. Seguirá xogando Burgos, pero qué tapón de Sacco. Pide o cambio Jordan Sacco. No, creo, non sei se é Sacco. Pidió agora, pero o troco que tiña preparado Mersic era Lukovic. No, pero Jordan Sacco fixo sexto. E ovación da grada do Pazo. Realmente ben Jordan Sacco. Volta Rasima Halbasi. E outro problema ca mesa. E a ver que pasa. Quedan 7 segundos de posesión para o San Pablo Burgos. Falan con Belko Mirsi. Porque ten que facer o troco que tiña pedido. Vaise Kachinas, volta Lukovic sobre Brogan agora. Con Driver Haynes, Kalinowski, Kachinas, Lukovic y Rasima Halbasi. Philip para Benítez. Benítez, ven a defensa do Obreo. Balón para Gamble. Aí axuda, ven axuda. Pero de todos xeitos o balón que non vale a valer. Posesión, perda de balón e San Pablo Burgos. Ven Breogán a nivel de actividade. 2 contra 1 aquí, tamén negando que gañar a línea de fondo. 8-3-7-9. Zana Musa. O balón que continúa nas mans do Bosnio, ahora con Kalinowski. Driver Haynes lanza canasta tripla. Canasta de Marco Saúde de Driver Haynes. É a cuarta de este xogador. 20 puntos para él, no 22. 20 foi no partido da primeira volta. O triplazo de Mar García, resposta inmediata. Deixaron no só. E aquí non se pode deixar só a naide. Bueno, 86-82. Xogando Zana Musa. Faltas e agora en plural. falta. Cuidado. É de Gamble. Sí. É a segunda. E terá quenda de tiros libres Zana Musa. Bueno, pues a ver si está atinado. Se leva 2 errados. E creo que lanzou 4. Por lo tanto, 50%. Sería moi importante que anotar os 2. Por eso que tanto insistimos de as 2 posesións de diferencia, ¿no? Bueno, pues aí vai Zana Musa. Anota o primeiro. 14 puntos para Musa. Segundo lanzamento para o MVP da Liga. Tamén lo anota. 15 puntos, 88-82. Un pequeno conclave aí de Paco Olmos cos seus técnicos axudantes. Vimos ver a ver que fan agora. Siguen buscando a Mar García, esvarou. Aí está Kalinowski, ven. Mar García, vaise de Kalinowski y saca para Philly, lanzamento de Philly, vai a anotar Philly, canasta triple de Dani Philip. Está o partido con un nivel de acerto agora mesmo moi importante. San Pablo Burgos cas uñas sen querer soltar o choque con ese acerto en la línea de 3. A resposta de Kalinowski, Paco, non está Kalinowski tan atinado como en él habitual. Balón para Philip con Noco. Y ahora Mar García, que non podría empatar o partido, pero erra. Rebote para Brogan. Atención porque entramos a piques de entrar los 3 últimos minutos. Musa. Canasta y adicional de Musa. ¡Qué xogador! ¡Qué xogador es Zana Musa!
que cousas é capaz de facer e gañou a toda a defensa do Burgos, a todos os compañeiros que ten no campo e a todos os do banquillo. Tremendo. Aí temos o público berrando MVP, canastón de Musa, 17 puntos para él. E ainda ten o adicional que tamén anota. Entre Musa e Trevor Hayes son 38 puntos. E 6 de diferencia. David, Fili, venga, no, pero estivo en Belheims negando o balón casi a piques. Solo unha falta, Obreo, Claro, de dificultar e de roubar ese balón no man a man, casi racha sistema de Hereda San Pablo Burgos, e como ben comentas, tendo faltas disponibles, bueno, elevar un pouquiño ese listón, claro, gastando algunha é necesario. Agora cando hai que aproveitar eso. Hai dúas faltas por facer antes de que sexan tiros libres. O que non hai que facer é darla con unha que implique dos tiros libres directamente. Philip, lanza, anota. Pois 5 puntos seguidos para él. Bueno, pues como sempre falamos de baloncesto, é un deporte de rachas e o Burgo é un equipo con moitos xogadores de rachas. Bueno, xogando Mahalbasi para Piques de perder, lanza Mahalbasi, canasta de Mahalbasi. O que ven remata ben está Magua, porque esas mans de Kalinowski tiña unha tripla liberada para él, pero ao final Mahalbasi ten a media distancia. 93-87. E aí está o feito de gastar as faltas abaixo antes de que poda iniciar o movimento. En Noko e Mahalbasic coincidiron en Alemanha cando en Noko estaba no Alba Berlín e Mahalbasic en Oldenburg. Representa os dous Misko Radnatovic, coñécense ben, e tempo morto de Paco Olmos. Bueno, pois que isto está a piques de decidirse, quedan 2 minutos para chegar ao remate do encontro. O Brogan que sigue por diante no marcador. Tempo morto de Paco Olmos, Río Brogan 93, San Pablo Burgos 87. Ei, es opositor? Escoita, porque isto vaiche interesar. Sergas, convocadas 1070 prazas de enfermaría, inscripción aberta ata o 15 de xullo. Xunta, convocatorias inminentes de auxiliar administrativos, subalternos, coidadores, auxiliar de clínica A1, A2... Aproveita esta oportunidade. En Nos Oposicións preparamoste para conseguir unha praza. Ofrecémosche unha preparación flexible, con clases presenciais e virtuais. Campus virtual onde poder ver as clases gravadas e unha nova app para facer test dende calquera dispositivo móvil. Infórmate sen compromiso en calquera centro Nos. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, sonando un clásico, Xao, Vela Chao, aquí no Pazo. Dos deportes, quedan 2 minutos intensos, 2 minutos para decidir, Edgar, o que creo que está sendo un moi bo partido de básquet. Un moi bo partido, con moito acerto ofensivo, que sempre é moito máis chamativo, os espectadores agradecen moito máis. Moita intensidade, sobre todo da segunda metade, agora Lukovic, que vai tarde, comete a cuarta e unha falta sobre tiro de 3 puntos, quenda máis ampla para Yarelegi, e o partido pois que está nesa 1-2 posesións de diferencia sempre a prol do Río Brogan, pero que falamos, ese acerto en da longa distancia con Marc García en momentos puntuais, aparición de Tariq Philip tamén nos últimos minuto e medio, 2 minutos deste período, pois que está continuamente mantendo a Hereda San Pablo Burgos no encontro. Bueno, pues tiros libres para Edi. Anota o primeiro. Edi está nos 20 puntos anotados. Tamén vai o segundo. Le vai a deixar o seu equipo a tan só 3 puntos. Si é que anota o último dos 3 lanzamentos triplas. Lanza, anota. 22 puntos para Edi. E o marcador 93-90. Xogando Musa.
Kalinowski, lanza Kalinowski de 3, agora sí, canasta tripla, canasta de Marzo Saúde de Tyler Kalinowski. Das máis difíciles, Paco, que tivo, porque esta vez sí que estaba punteada e agora Tarik Philip erra e o rebote e no que toca en Noco cae nas mans do Río Brogan. O Brogan con 6 puntos arriba, 90 segundos para chegar ao remate. A piques de perder o equipo lucense. O balón é de Rasima Halbasi para Musa. O chega Lukovic, 8 segundos de posición que busca a canasta. Fai no Musa. Musa, falta personal. De Rabaseda, tiros libres para Zana Musa. Que de anotar os dous poñería moi preto o Río Brogan da súa 13ª victoria da temporada, Paco, que se di pronto, segue pelexando por entrar nos playoff. Unha situación que se complica porque Murcia ganou onte en Sevilla, pero bueno, verás o que pode marcar o mellor a diferenza. Pero estar aí, a posibilidade de loitar, aunque sepamos se é algo é un éxito absolutamente impensable. E ademais daría opción a xogar en Europa o ano que ven, sempre que Río Brogan, bueno, decidir apostar por esa senda. De eso tenemos que falar máis adiante. Máis adiante imos a reter a comunicación porque queda 1 minuto, 16 segundos para que remate o partido. E a Muñeira de Chantada. A Muñeira de Chantada soando no Pazo. O público, bueno, implicadísimo como ven sendo habitual. E que a entrada é exactamente igual que a do día do Obradoiro. Exactamente igual. Volvo a ver 5.000, 5.100 espectadores. O que realmente caben agora no Pazo, ¿no? Sí, que a remodelación dos palcos. Algún que outro abonado que, bueno, son os asentos que poden quedar libres, que son mínimos. Bueno, porque se vai a reanudar o partido. E tamén falar, bueno, que hai algo máis de 100 seareiros de Burgos desplazados. Sí, andan por aí, que están no fondo contrario, no fondo do noso lado dereito. Pois sí, estarían como na súa casa, co frío que fixo onte, andaban por aí dos gradiños, o sea, as 9 da mañá. E andaban cos jerseis na cintura, non é que faga calor. Pero bueno, errou primeiro Musa. É importante que anote un para pasar a 3 posesións de diferenza. Aí andamos. Hai que anotar unha situación de 3+1, claro. Pois errou os dous. Pois tampouco. Lástima. Sigue o partido moi vivo. Balón para, sobre todo se anota ahora Edi de 3 que non anota. Balón para Brogan. Xogando Kalinowski. Hai que pasar campo. Último minuto. Balón para Driver Hayes, Musa. Pois igual lle van a facer a falta, Musa non. Que ben Musa para Lukovic. Xogador, 12 puntos para Lukovic. E o partido que está nas mans de Brogan, 98-90. Triplaza taboleiro de Víctor Benítez, aliado un chisco que a fortuna agora era San Pablo Burgos. 98-93. E falta lonxe do balón de Mar García Musa, que é o que pide a xente, que podería ser antideportiva. Sí, co regulamento, de feito creo que os colexiados están a falar e dá a impresión de que vai haber revisión, porque sen opción de defender nada, porque o balón xa estaba fora das mans de Musa. Tiño agarrado casi Belheims. Carlos Peruga. No, van a revisar seguro a acción. Árbitro principal do encontro. E vai ser antideportiva, creo. Ti que non pitache unha falta clara en Zaragoza Musa que podría ser o empate do Brogan. Ti que non pitache a falta que fixo Yabusel sobre Musa nos cuartos de final do Real Madrid. A ver, que pita gol unha antideportiva. Eu creo que van a cambiar a decisión, pero veremos, porque últimamente tampouco estou acertando demasiado, pero non hai posibilidade de defender esa situación. É que ás veces o criterio é moi cambiante. Vamos a ver o que deciden. Eu tamén son de opinión de Edgar, que tenía que ser antideportiva. Falta normal. Pois non. Carlos, non sei eu, Interpretarán que o contacto se produce porque Mar García non pode frear cando está dando pase Musa. É a única situación que podo entender para que consideren falta normal, claro. Musa.
que errou os 2 tiros libres anteriores, pero é un crack. Apostamos por él. Aí está, o primeiro. 19 puntos para Musa, sempre na súa media. Porque además que a facilidade que ten para ir ao tiro libre unha fonte de produción, de anotación moi importante no seu xogo. Anota os 2, gana Musa, 100-93. Balón para Renfroe, saca para Benítez, lanza Benítez, canasta tripla de Benítez. Ainda quere pelexar ata o final, hereda San Pablo Burgos. E falta de Dani Díez a Kalinowski. A segunda falta persoal de Benítez, quedan 16 segundos para o remate e a mí que me da a sensación de que aunque o Brogan bueno, pues digamos que no está en la situación en que está duro, que se vaya a celebrar si se produce a victoria como si fuera algo muchísimo máis importante, non sei, dame por aí, igual non estou acertado. Bueno, pues Kalinowski anota o primeiro, 7 puntos. Segundo que non entra, pero palmeo de Lukovic. O palmeo de Lukovic se vai a rematar o partido. A triple que non vai a entrar, o rebote que o pelexan os dous equipos. Balón para Lukovic, canasta de Lukovic. E remata o partido. E si se está a celebrar, Paco, si se está a celebrar. Se está a celebrar, efectivamente. Vamos a poñernos en pé porque non se ve nada se seguimos sentados. Victoria do Río Brogan, 13ª. A ver, que eu teño algúns conocidos e amigos que son un pouco angustias. Bueno, antes a última pitada Paco Olmos. Vaise Paco Olmos. Creo que é a máis forte de todas. Claro, que ahora é máis reforzado polo triunfo. E que ademais hereda San Pablo Burgos segue a xogarse a vida. Para eles a temporada ainda ten momentos moi complicados de salvar. Esta xornada non está a ser nada boa para Burgos. Imos ver como rematouse este fixo o partido de Madrid, pero a victoria de onte do Obradoiro xa non axuda en nada. A ver o que fixo o Fuenlabrada. Bueno, acabou, va gañando de 1 a Bilbao Basket. Bueno, Edgar, que creo que vivimos un moi bo partido de básquet, outra vez con moi bo ambiente. Debemos quedarnos con isto. A competición que vai rematando, e a verdade é que o Brogan, que moita vez falamos desos baixos físicos, está se repoñendo realmente ben. Sí, de feito, polo menos aquí no pasa. O Sebel Hayes volveu a ter a súa mellor versión. O equipo que eu creo que segue convencido das súas opcións de playoff. Bueno, pois isto hai todo, xe non nos alargamos máis, porque aquí temos a Alex Gato, a Edgar Paz, a Sara Mejide, a Lolo Bello nos controles técnicos, e o mesmo que estamos deseando xa pois que deixar isto e celebrar a victoria como se merece, ¿no? Con unha boa comida. Bueno, pois nada, que isto ha sido todo. Dende o Pazos Deportes, 13ª victoria do Brogan, que nos iba a dicir ao principio da tempada que a estas alturas íbamos a estar comentando isto. Hoxe a vítima foi o San Pablo Burgos, 105-96. O próximo sábado o Brogan xoga en Tenerife, lembren, 9:15 da noite, hora de aquí, frente ao Lenovo. Ali o Brogan buscará unha victoria máis que lle permita seguir loitando por chegar aos playoff. Dende o Pazos Deportes, moi boas tardes.